O alcalde de Meaño volve ás siglas do Partido Popular. Case 2 anos e medio despois do seu nacemento, o Grupo Independente de Veciños de Meaño integrarase nos vindeiros días no PP. Deste xeito, a formación popular contará na práctica con 9 dos 13 concelleiros que forman a Corporación Municipal. O sumar o seu único edil, Suso Sueiro, os 8 que lle deran a maioría absoluta a Viéitez nas eleccións do pasado mes de maio de 2023. Polo tanto, recuperan tamén a alcaldía meañesa. O anuncio foi feito esta tarde polo presidente provincial do PP. En nota de prensa, Luís López amosou a súa satisfacción pola suma de esforzos e de persoas na formación, que cualificou como a gran casa común do centro-dereita. Deste xeito, os populares apuntan que nos vindeiros días activaránse os procedementos para confirmar este regreso. López louvou o traballo de Suso Sueiro e tamén de Carlos Viéitez, destacando o seu labor como alcalde e o apoio que conseguiu na última cita electoral. O rexedor meañés fora expulsado do Partido Popular no ano 2019 despois de facilitarlle ao Partido Socialista un representante na mancomunidade do Salnés que levou o PP a perder a súa presidencia. No ano 2020 a formación confirmou a súa decisión e todos os concelleiros do grupo abandonaron as filas populares. Froito desta escisión, en setembro de 2021, Viéitez fundou o Partido Veciños de Meaño, co que conseguiu a maioría absoluta nos pasados comicios. Esta integración prodúcese 2 semanas despois da moción de censura ao Partido Socialista, que devolveu a presidencia da mancomunidade do Salnés ao Partido Popular, unha manobra que saiu adiante precisamente grazas ao apoio de José Pérez de Meaño Independente e do propio Viéitez.